Lanchiñas, a cargo de Vaguas da Terra. Yo en cuestión de 10 minutos porque no he escuchado ya un país un tema de nada. Porque estaba, ya te digo, estaba hablando y estaba intentando, dime. Vale. Perfecto, perfecto. Foi a apertura da 36ª Mostra Folclórica Internacional de Viveiro a cargo do grupo anfitrión Vaguas da Terra
e o xa tradicional remos en lanchiñas. Ven a continuación o grupo, a Compañía Folclórica Tierra y Cosecha de Costa Rica. É unha agrupación nacido ano 1976 e é unha agrupación adscrita á Unidade de Cultura do Instituto Tecnolóxico de Costa Rica. Co paso do tempo, a compañía atravesou unha serie de transformacións que a convertiron no que é agora un grupo dos de maior calidade artística e humana daquel país. Van a interpretar de coplas e de Guanacaste. Durante moitos anos coidouse que o folclore de Costa Rica estaba centrado exclusivamente na zona de Guanacaste e ocorre que esta comarca, Guanacaste, foi anexionada a Costa Rica no ano 1824. Pero os costarricenses de entonces quedaron tan abrallados, tan conquistados polo folclore das novas terras anexionadas que prácticamente deixaron de lado o folclore tradicional da meseta do seu país e adoptaron o novo folclore, vistosísimo folclore que chegaba. E é que a alegría, o sentimento representados nas danzas e na música enaltecen os corazóns de todos os costarricenses e fan desta provincia de Guanacaste un pilar da súa identidade. De coplas e de Guanacaste, Compañía Folclórica Tierra y Cosecha de Costa Rica.
te coge el toro, que te coge el toro, que te coge el toro, que te coge el toro. Torito me dice que voy a torearte, Torito. Espíritu nunca muere y nunca nace, no puedo borrar, abierto por los terneros y al calor de mi buena mamá. Ellos son los caballos, las vacas, todas y mi mujer, el resto los chacalines y esta pampa que no olvidaré. Yo soy, y no tengo comparación, y a pesar de mujer, se tira del corazón. Ay, mi amor, que me viene, que me separamos, que si vos me olvidas esta noche de luna borra, si quieres borra, ya que el ritmo prende un trago y a cambiar mis amigos quieren tomar y yo quiero su placer. Ahora un caballero no tengo sentido para montar, nada que interpretar con el coraje de un remontador. Cuenta que la Rosalina te está cuenta donde te estoy, el vino de Catalina abre las fiestas en este lugar. Ay, amor, amor que no te viene bien, y si no, verás que todo te va a cortar. No sé, no podrás, porque sé que soy, no tengo temor de tenerte de valor. Juana, casi que tierra de amor, bella pampa de mi ilusión, que no hay tierra de mi querer, que no tiene comparación. ¡Bomba! ¡Esta es la bomba más grande! ¡Esta es la bomba más rica! ¡Es el alma de todos los ticos en un... Ahora un caballero no tenga sentido para montar, la gana de interpretar con el coraje de un montador. La pena Rosalina te está cuenta donde te estoy, el vino de Catalina abre las fiestas en este lugar. Ay, amor, amor que también te viene bien, y si no, verás que todo te va a cortar. No sé, no podrás, otra vez te viene, porque soy el que soy, no tengo temor de tenerte con mi valor. Juana, casi que tierra de amor, bella pampa de mi ilusión, que no hay tierra de mi querer, que no tiene comparación. Está bien, ¿no? Neste abano interminable de ritmos, pero tamén de ritos e de lembranzas de bellas costumes, seguro que algún dos grupos fixo algún rito, a quen sabe que deuses do tempo que conseguira que teñamos este magnífico ceo despellado que temos en riba, en contraposición co que pasou onte e os días anteriores. En fin, que demos gracias a quen corresponda, porque o tempo, tamén o tempo, nos axuda. Temos que decir que das 36 edicións que levamos da mostra, solo unha tuvemos que fuxir desta plaza e as outras fomos temperando, pero casi sempre o tempo nos axudou. Esta é unha delas. Veñen agora os representantes da República Rusa. Son os membros do grupo Stanitska de Krasnodar, Rusia, un grupo fundado no ano 1990 que teñen
danzas de tradición nacional dos cosacos de Kubán. Kubán está localizado nas montañas do Cáucaso e as súas danzas teñen influencias das culturas ucraniana, rusa e do norte do Cáucaso. O grupo ten máis de 250 persoas entre os 7 e os 26 anos. Estuvo na República Checa, Ucrania, Polonia, Eslovaquia, Turquía, Francia, España e Portugal. Nesta primeira súa intervención van interpretar dúas danzas. A primeira é unha danza con espadas propia dunha xuntanza posguerra e logo unha danza do Mar Negro. Somos membros do grupo Stanitsa de Krasnodar, Rusia.
Recibimos a continuación os membros da Asociación Coros e Danzas Jovellanos de Xixón, un grupo nacido en Xixón ano 1947 que en 1972 se constituiu como asociación e teñen unha actuación ininterrumpida desde hai 67 anos. Teñen recibido premios no país de Gales, en Polonia, Turquía ou en Cataluña. Teñen actuado prácticamente en todo o mundo, en Egipto, Brasil, México, Puerto Rico, Miami, Los Ángeles, Alemania, Francia, Portugal, Suecia, pódese decir prácticamente todo o mundo. En 2006 o Concello de Xixón concedeulle a medalla de plata da cidade. En esta primeira intervención van a ofrecernos unha das pezas máis representativas do folclore asturiano, como é el pericote. Así pois, el pericote é o xiringuelo de Naves. A Asociación Coros e Danzas Jovellanos de Xixón. ¿Qué te vas a explicar?
Cors y Danzas Jovellanos de Xixón. Lembramos que todas as agrupacións que están pasando por diante de todos nós volverán a actuar nunha segunda parte, nunha nova mostra do seu traballo, do seu folclore, totalmente distinta desta, para precisamente contrastar o abano da súa amplia coreografía. Veñan a continuación os membros de Umuzi Benkosi de Sudáfrica, o conxunto popular Umuzi Benkosi da municipalidade de Sunduki, é un grupo de artistas que se formou a través de combinación de diferentes seccións de bailarins e de outros artistas tradicionais co fin de promover a cultura e tamén o turismo da súa rexión. Xurdiron precisamente no momento en que Sudáfrica tuvo o seu primeiro goberno independente no tempo de Mandela, e un pouco tamén simbólicamente significa o momento en que Sudáfrica cobrou sentido de seu, que a súa cultura tradicional e toda a súa xente se veu representada mesmo tamén na cultura e no folclore. Nesta primeira intervención van nos ofrecer Tswana. Esta danza recibe este nome da tribu que interpreta, a tribu Tswana. Ademais, teñen un idioma oficial, polo que as cancións desta primeira parte son en idioma de Tswana e na segunda en idioma Zulu. A vestimenta está realizada en pel de gacela, os músicos, sin embargo, visten con pel de vaca, que a máis utilizada mesmo a día de hoxe para confeccionar traxes ou mantas. Este grupo estuvo precisamente aquí, en Viveiro, no Festival Folclórico Internacional do ano 2005, fai agora 9 anos. Recibimos pois a Umuzi Benkosi de Sunduzi, Sudáfrica.
os membros de Coros de Danzas Lola Torres de Jaén. Sois xa coñecidos para moitos de vos, os que andonte estuveredes aquí presenciando a mostra folclórica infantil e juvenil, porque entón o grupo juvenil de Lola Torres actuou neste escenario. Imos a velos en 3 intervencións: Fandango de la Iruela, Bolero de Jaén e Jota de Quesada. E a primeira intervención logo virán tamén na segunda parte desta mostra folclórica internacional. Coros e danzas Lola Torres de Jaén. Vamos a verlo, Serrano. ¡Vamos a verlo, guapo! Vas ahí ya. Dios, te ocurre 2 veces, No quiere
Van a actuar a continuación os membros do grupo Gorets de Osetia do Norte. O conxunto foi formado en 1961, en principio por estudantes e graduados da Universidade de Gorki, logo generalizándose a membros daquela sociedade. Gorets neste momento ten o título de conxunto honorífico da República de Osetia do Norte. Nesta súa primeira intervención van a ofrecernos un baile femenino, a danza das rapazas. As reglas da sociedade, unha sociedade pechada, antigua, as reglas da sociedade non permitían que rapaces e rapazas confraternizaran demasiado e entón as rapazas non tiñan moitas máis oportunidades de deixarse ver en público que nos acontecementos sociais, nas bodas das súas amigas e entón daquela pois demostraban a súa fermosura, o seu xeito e mesmo atopaban mozo para un posible casamento. Pois ver aquí o que representa esta danza, é a danza das rapazas. O baile demostra a fermosura, tamén a modestia, moitas veces modestia forzada das rapazas osetias. Grupo Gorets de Osetia do Norte. Estoy escarallado. La edad, perdón. Cuando llegues todos los niños y llegas, Llego, primero hay que llegar. después ya veremos. ¿Oíste? ¿Cuántos traes?
Empieza la segunda parte. Me encantaría, ¿sabes? No sabía, foi a actuación do grupo Gorets de Osetia do Norte. A partir de agora, nunha segunda parte, volverán a desfilar os mesmos grupos con distinto repertorio, pero antes tenemos un intermedio a cargo do grupo Vaguas da Terra de Viveiro. Permitidme en este principio do intermedio mencionar que esta mostra folclórica internacional é posible celebrar gracias ao esforzo de Vaguas da Terra ou a axuda decidida do Concello de Viveiro e do Ministerio de Cultura, estando pendentes aínda de tramitación as axudas da Xunta de Galicia e da Deputación Provincial de Lugo. Porque, bueno, sempre ocurren estas cuestións que cando se lanza unha agrupación a organizar unha determinada actividade sempre se está no fío da navalla, un pouco bailando no vacío, así como estes bailarines bailaban na punta dos pés con un equilibrio fermoso e difícil. Tamén unha organización deste tipo requiere un equilibrio fermoso, pero sobre todo difícil, mantido no tempo. E agradecemos ás autoridades presentes, agradecemos a presencia de todos vós, pero especialmente, de unha maneira digna de mencionar, das autoridades que teñen tamén a representación de institucións oficiais. Así acompáñanos María Loureiro, alcaldesa de Viveiro, Jaime de Olano, deputado no Congreso, o secretario do Parlamento José Manuel Balseiro e o deputado no Parlamento de Galicia Vidal Martínez, a vicepresidenta da Diputación Clara Méndez, Paloma Vázquez, que é a xefa provincial do Servicio de Turismo de representación da Xunta de Galicia, o director do INS, Antonio Nores Quesada, Vicente Prieto, que é o delegado do Instituto Social da Marina e representa o subdelegado do Goberno, Ramón Pernas, o director de Cultura do Corte Inglés e o cronista oficial de Viveiro, Carlos Nuevo. En fin, gracias a todos eles e gracias a todos por encher de calor humano esta plaza principal de Viveiro para presenciar, participar mesmo activamente na contemplación e nos aplausos desta mostra folclórica internacional. Que nos veñen agora son os de Vaguas da Terra. Vaguas da Terra ten grupo de baile que vai actuar a continuación, pero tamén ten grupo de canto e de pandeireteiras, grupo de canto e pandeireteiras e grupo de baile que conxuntamente van nos ofrecer o maneo. A ver, que me habláis todos al mismo tiempo, El cuarto más alto que los otros. No, en serio. ¿Qué decía? El único cuarto que le dejan bien una calidad.
unha nova actuación de Vacuas da Terra, esta con Maneo, co grupo de baile, grupo de cantareiras e grupo de pandeireteiras. Ven agora de novo a compañía folclórica Tierra y Cosecha de Costa Rica e o tema que van a interpretar é Sabor a Limón. Hai que decir en relación con este tema que houve un tempo en que as exportacións de la nación Costa Rica vironse afectadas polas dificultades do transporte entre o interior do estado e o exterior, o porto de Limón. E entón trazouse un ferrocarril, e ese ferrocarril viñeron a traballar xentes de outras culturas, especialmente da cultura afrocaribeña, que de África pasaron a Jamaica e de Jamaica viñeron a Costa Rica. Hoxe, coa nostalgia daqueles tempos, lembrase aquel feito con este sabor a limón. Compañía folclórica Tierra y Cosecha do Instituto Tecnológico de Costa Rica. El 2 y el 5.
danzas jovellanos de Gijón, que nos van a interpretar en esta segunda parte el quirosano Taviernes J. Asturiano.
sí. Está, bueno, dime. Vale, vale, pues vamos por él, no te preocupes. Tú aquí con los africanos negros, aquí bailando en la plaza.
Así que seguimos coa Mostra Folclórica Internacional de Viveiro, 36ª edición, e venimos de Jaén, a asociación, o grupo Lola Torres, na súa segunda intervención, vai nos ofrecer Tanguillo de Cádiz, El Contrabandista e El Garrotín. Gracias por esperar e o espectáculo sigue. Vamos a verlo,
está, ya está. Vale. Cambiaron de micro, te digo, era este, el sorca este.
México, para intentar. Foi a actuación de coros de danzas Lola Torres de Jaén. E veña a continuación os membros de Gorets de Osetia do Norte. Van nos ofrecer a danza das espadas. Bueno, ben se sabe que a tradición e a historia vai se escribindo en cada pobo con arreglo ás creencias e ás realidades daquel pobo, e entón eles contannos as súas tradicións que os osetos, os galanos, eran altos e valerosos e loitaban contra os tártaros. Os tártaros eran máis baixiños, non eran tan valerosos e atacaban de dous en dous contra un dos osetos. Pero, en fin, que estos proceden do que chaman arrázatos, escitas, que foron os ancestros dos osetos e alanos. E a mí que me dá que aquelas bellas invasións de suevos, vándalos e alanos, eles podían ser logo os alanos que invadiron o sur de Europa. Invádennos de novo, pero esta vez pacíficamente, culturalmente, con esta danza das espadas. Grupo Gorets de Osetia do Norte. Voy a cambiar el micro, tío. Ay, por Dios. No puedo salir de noche ni de...
Foi a despedida do grupo Goretz de Osetia do Norte. E imos rematar cos de Viveiro. Pero pedimos vos que uns minutos máis agardedes nos vosos asientos a que lle entreguemos os agasallos aos participantes en lembranza do que aconteceu ese hoxe. Vexo, sorpréndome tratándolos de ti colectivamente, porque entendo que os de aquí e os de aló todos somos hoxe Viveiro, estando Viveiro, viveirenses ou forasteiro, todos somos Viveiro e parecería impropio entre veciños tratarnos de señoras e señores. Por lo tanto, amigos todos, amigos de Vaguas da Terra, amigos de Viveiro, noraboa por seguir protexendo a mostra folclórica e gracias por estar aí. A despedida con Vaguas da Terra e logo entrega de agasallos. Vaguas da Terra, grupo de música, grupo de baile para despedirse coa xonda de Paradela.
pero é moito máis. É un colectivo viveirense que vive a cultura, que vive Viveiro, que no transcurso do tempo creou un pouso moito máis que cultural, social. Eu levo coñecido primeiro a uns bailaríns, logo os seus fillos, ahora os seus netos andan alrededor do escenario, é dicir, xeneración tras xeneración podemos decir que xa van tres, e isto é unha afortunada historia interminable que sigueu e sigue e seguirá a partir de ahora. Bueno, que veña María do Carmen López Gómez, María Carmen Chipe, que é a responsable de todo este entramado desde os primeiros momentos. María Carmen Chipe con todo o merecemento e medalla de ouro da cidade de Viveiro. E en momentos como este podría falar e dirixirvos unhas palabras, pero ela prefiere traballar e estar presente, pero sempre prácticamente detrás, deixando que señan outros os que leven os aplausos, os que leven os sorrisos, e ela responsabilizando do traballo de cada día, porque acontecementos como os de ahora pasan casi todos os días, a casi todos os momentos, en casi todas as mostras. O que pasa que moitas veces son de bambalinas hacia atrás, os problemas non se notan hacia fora. Hoxe notouse hacia fora, pero como antes decía, a ventaxe non é ter problemas, non telos. A ventaxe non é non ter problemas, a ventaxe é ter problemas e solucionalos, porque iso dá unha tranquilidade e un saber facer e un saber que isto vai continuar así. Ben, dígolle se quere decir algo, non dirá, está dito todo. Ahora vamos a facer entrega por parte de Vaguas da Terra a representantes dos grupos participantes dun agasallo en lembranza de que hoxe estiveron aquí. E para que nos acompañen chamamos os representantes das institucións que antes mencionamos, que como é xa tradicional suban ao escenario a estar connosco neste momento final. Así que primeiro pedimos en primeiro lugar que suba a alcaldesa de Viveiro, María Loureiro, a que aproveitamos para agradecer o esforzo do Concello, o apoio a esta mostra, pero tamén a este traballo que se fixo de inmediato para solucionar este problema de tipo técnico, físico, que podía habernos arruinado o espectáculo. Pedimos que veña tamén Jaime de Olano, deputado no Congreso, o secretario do Parlamento, José Manuel Balseiro, o deputado autonómico Vidal Martínez Sierra, a vicepresidenta da Deputación Provincial, Lara Méndez, Paloma Vázquez, a xefa provincial do Servicio de Turismo en representación da Xunta de Galicia, o delegado do INS, Antonio Nores Quesada, Vicente Prieto, que representa o subdelegado do Goberno e é director do Instituto Social da Marina, Ramón Pernas, o xefe de Cultura, director do Departamento de Cultura de El Corte Inglés, o cronista de Cidade de Viveiro, Carlos Nuevo Cal, e o magistrado Óscar Soto Loureiro. A todos eles, gracias por estar aquí e por acompañarnos e por participar nesta entrega de agasallos aos grupos que hoxe estiveron connosco. Cada grupo vai recibir un platiño de sargadelos onde queda constancia da celebración da mostra número 36 das que en Viveiro tiveron lugar. Chamamos pois xa os representantes dos grupos que participaron. E en primeiro lugar o grupo de cosacos Stanitsa de Rusia, parella que representa o grupo de cosacos Stanitsa de Rusia. Julio, que va a un lado de la playa que no me va, el del lado izquierdo, él. Mira, ves, El grupo que representa a Rusia, el grupo de cosacos Stanitsa. Entrega o agasallo á alcaldesa
de Viveiro. Ven a continuación a parella que representa a compañía folclórica Tierra y Cosecha de Costa Rica. Entre su agasallo Jaime de Olano. Grupo de coros y danzas jovellanos de Xixón. Agasallo, José Manuel Balseiro, secretario do Parlamento de Galicia. Parella representante do grupo Umusi Benkosi de Sudáfrica. Agasallo Vidal Martínez Sierra, deputado do Parlamento de Galicia. Grupo de coros e danzas de Jaén, Andalucía. Grupo Lola Torres de Jaén. Recibimos agasallo de Lara Méndez, vicepresidenta da Deputación Provincial de Lugo. Ballet Nacional Goretz de Osetia do Norte. Recibo agasallo de Paloma Vázquez, jefa provincial de turismo da Xunta de Galicia en Lugo. E quedamos unha parella do grupo anfitrión Asociación Aguas da Terra de Viveiro, Galicia, España. Recibimos agasallo de Antonio Nores, xefe provincial do INS. E agora sí imos poñer remate a esta mostra folclórica internacional de Viveiro, número 36 do ano 2014. Seguro que Aguas da Terra está traballando xa no número 37 para o ano que ven. Pero ver aquí o traballo feito, ver aquí o resultado. Hasta o tempo nos axudou, gracias pola vosa presencia, polo voso entusiasmo e ver aquí os nosos poderes, folclore de todo o mundo, cultura de todo o mundo, unha organización potentísima, Aguas da Terra, para todo o mundo e o apoio, especialmente apoio moral de institucións políticas, sociais e culturais. Gracias de novo, doxe dun ano, aquí estaremos, agardamos estar todos de novo aquí. Gracias.